A de hoxe era a primeira visita oficial do delegado do Goberno en Galicia, José Miñones a Ribeira, polo que foi convidado a asinar no libro de honra do Concello, facéndolle entrega tamén dunha figura en cerámica de Sargadelos que representa o faro de Corrubedo, un dos emblemas do municipio. Pero a finalidade da visita era outra, coñecer de primeira man o proxecto de rehabilitación do consistorio, polo que Ribeira recibirá preto dos 3 millóns de euros a través do programa de impulso á rehabilitación de edificios públicos, impulsado con fondos europeos Next Generation. Segundo José Miñones, o proxecto presentado por Ribeira foi un dos mellor valorados a nivel nacional. Coñecer o proxecto en primeira man, de ver o proxecto, porque é o único que tamén actúa sobre o que é unha casa do Concello, sobre un entorno municipal e, polo tanto, coñecelo de seguido e poñelo en valor. En ese sentido, destacar o do plan de recuperación, porque eu escoito continuamente que se está a decir que o plan de recuperación non chega a Galicia, non chega a xente. O alcalde Manuel Ruiz agradeceu o investimento por parte do Goberno Central, o que permitirá, segundo el, poder realizar a tan necesaria reforma do edificio municipal. Se nos vai a financiar 2.800.000 que teremos que poñer a parte municipal correspondiente para acabar un proxecto de 3,5 millóns e que ten que estar finalizado, pagado e executado 24 de setembro do ano 24, polo tanto, urxe tamén empezar. No encontro mantido co rexedor, no que tamén tomaron parte os voceiros de varios dos grupos que compoñen a Corporación Municipal, o delegado tamén abordou outras cuestións relativas aos investimentos por parte do Goberno Central no municipio, que suman un total de 9 millóns de euros, con proxectos como o de mellora do CEIP de Frións, o Museo do Mar, a nova comisaría da Policía Nacional ou a mellora da conexión a Internet, entre outros.